viaxe da balea. Érase unha vez unha balea que vivía nun mar moi frío. Un día pensou: Eu xa son moi vella para aguantar tanto frío, casi non podo nin me mover. Creo que o mellor será irme a vivir a un mar máis cálido. A balea viaxou. E viaxou. E viaxou. E un día, por fin, chegou a un mar quente. Oh, que ben se está aquí, dixo a balea. Aquí si que podo mover a miña coliña. A balea era moi feliz. Como era moi educada, non quixo achegarse á costa para non molestar aos seus habitantes. Pero gustáballe observar. Un día percatouse dunha cousiña moi chiquitiña que subía por unha gran roca. Con mucho esforzo ía avanzando. E cando estaba a punto de acadar o cumio, esvarou e caíu. De novo voltou intentalo. Comezou a subir pouco a pouco con cautela. E xa estaba a punto de conseguilo, pero esvarou de novo. E así, un día tras outro. Un día, a nosa amiga balea xa non puido conter máis a curiosidade e se achegou lentamente ata a rocha. Bos días. Bos días. Podo facerche unha pregunta? Faina. Por que subes e subes e sempre caes? Porque teño as patas ocas e esvaro. Ti non tes patas? Non, eu son unha balea e as baleas temos cola. E ti que es? Eu son un caranguexiño. Podo facerche outra pregunta? Está ben, faina. Por que o sigues intentando unha e outra vez? Porque quero subirme ao alto desta rocha e tumbarme coas miñas patas ocas ao sol. Estou seguro de que algún día o conseguirei. Pobre caranguexiño. A balea e o caranguexiño fixéronse moi amigos e todas as tardes, mentras o caranguexiño practicaba a súa escalada, a balea, debaixo, cantaba unha canción.